Coa apertura á lingua, coa súa aceptación plena, xorde nos mozos urbanos unha nova óptica da realidade galega e, a partir dela, unha nova sensibilidade máis solidaria. O vello panorama dunha Galicia fendida entre unha minoría alienada e desprezadora e unha maioría sumisa a ese desprezo vai dando paso a unha Galicia nova. A ditadura franquista deixou un legado moi pesado sobre o galego e estamos aínda hoxe na actualidade con ese legado detrás, un lastre que temos detrás. Moitas veces eu estudando a evolución do galego nas últimas décadas pregunteime en que parte estaríamos realmente arrastrando ese lastre e cando un o ve en perspectiva é así, porque os ciclos sociolingüísticos son ciclos de longa duración, non son ciclos de 10 ou de 15 anos, entón efectivamente hai unha ruptura da transmisión interxeracional que se consolida na época franquista e hai toda unha mentalidade social que realmente aínda pesa no fondo de moita xente. A ditadura basicamente o que tiña era un designio totalizador en principio de imposición do castelán. E, evidentemente, non pensaba que o ia conseguir de un día para outro meténdose nas casas da xente, porque isto daquela non era posible. Despois sí, en certa maneira, a través da difusión da radio, sobre todo da televisión, que era unha maneira, claro, de entrar nas casas da xente, non? Pero, en principio, era máis que nada unha política de borrado do galego da esfera pública, de postergalo, deixalo simplemente na esfera da oralidade e fora das cidades, fora das clases medias, e, por tanto, mediante unha propaganda abafante a favor do español, absolutamente abafante, e mediante castigos e controis para aqueles elementos que se atrevían a sacar o galego da súa intimidade e leválo ao espazo público. As formas de represión eran moi diversas. Eu comento no libro, por exemplo, a primeira vez que se emprega o galego en público nun acto en Ourense, na inauguración da estatua a Valentín Lamas Carvajal, Otero Pedrallo, no ano 48, a maneira que houve de presionar foi que un grupo de falanxistas interrompiu, se puxo a cantar o cara al sol. Outras veces era prohibición, directamente, como cando quixo facer o seu ingreso na Real Academia Galega Gómez Román, que tiña preparado en galego, Otero Pedrallo tiña a súa resposta tamén preparada en galego, e o gobernador civil directamente dixo que ese acto non se podía facer en galego. Se se trataba de publicacións, pues, suspensión de publicacións. Todo isto foi evoluindo, porque xa nos anos 60 non había tanta censura previa, pero había multas. A resistencia lingüística, cultural, lingüística, política, pero agora falamos especificamente da lingüística, o franquismo foi fundamental para que despois se abrise o horizonte que chamo eu aí o horizonte da normalización. O libro titúlase O idioma galego baixo o franquismo, que acabamos de falar un pouco diso, pero o subtítulo é Da resistencia á normalización. Hai xente que me pregunta, pero que dis, que despois do franquismo veu a normalización? Non, explico no limiar do libro. Digo que durante o franquismo, o horizonte da xente que estaba opoñéndose á dictadura, como fora de varias maneiras, o único horizonte que tiñan diante era a resistencia. E, despois do franquismo, o horizonte que nos quedou, a xeración que viñemos despois, é o horizonte de normalización. Pero este horizonte de normalización non sería posible se nós non tiveramos detrás os resistentes, os que mantiveron o facho do uso oculto do galego, da dignificación da lingua, da defensa da lingua durante os tempos moi difíciles do franquismo. Ao longo de toda a época da ditadura hai fases bastante diferentes. Hai un primeiro momento de unha represión total e absoluta, que é a década dos 40, cando o réxime comeza a calificarse, a identificarse cos nazis e cos fascistas. E despois, derrotado Hitler e Mussolini, o réxime busca outra vía da man do Vaticano e dos Estados Unidos de homologación internacional. Entón, ao longo dos 50, ainda se mantén moi duro,
pero xa nos 60, con o que se chamou o desarrollismo, coa aspiración de ingresar na Unión Europea, etc., vai abrindo un pouquiño a man. Entón, a partir dos 60, hai máis posibilidades de actuar no ámbito cultural e lingüístico, nomeadamente dous elementos. Un, a lei de prensa, que suspende a censura previa, e a lei de asociacións, que é moi importante, porque antes da lei de asociacións do ano 64, simplemente non se podían facer asociacións que non fosen religiosas, que non fosen amparadas pola Falanxe, en movimiento, ou que non fosen empresas. Por eso de aí a Fundación Galaxia, como unha empresa, porque apóianse niso. Despois da aprobación da lei de asociacións, é posible facer asociacións culturais, moi vixiadas, moi controladas, e entón é cando se produce o gran despertar das asociacións culturais que dan unha dimensión nova a toda a que é a resistencia lingüística e a presenza pública do galego. Coincide tamén co Día das Letras Galegas no ano 63, por primeira vez. Vanse abrindo novos espazos para sacar o galego á rúa, para poder defendelo públicamente, inda que logo hai que decir que neste último período do réxime había unha tendencia aperturista, pero había espasmos autoritarios brutais. O colectivo Voces Ceibes, como estaba conseguindo moita audiencia popular, sobre todo entre a xente nova, con a canción protesta, con aquela acusada música e tal, a persecución foi cunha hazaña terrible, prohibirlle, censurarlle cancións, censurarlle as letras das cancións, prohibirlle recitais, suspenderlle recitais, meterlle a policía nos recitais, multas constantes, é dicir, conseguiron a base dunha represión feroz pararlle os pés a Voces Ceibes. Ao mesmo tempo que, por exemplo, abrían a man para unha certa canción lixeira galega, non? Como Andrés do Barro ou xa Juan Pardo, que era claramente un tipo de música, de canción máis amable para o franquismo, non? Porque entraban máis, digamos, na parte máis folclórica, en fin, digamos, os tópicos diglósicos. Escribín un libro que é historia, o sea, que pretende ser histórico, no sentido de académico, documentado, informado, non é un libro opinativo, non é unha novela, pero ao mesmo tempo é un libro que interpela a sociedade galega actual e está pensado moito niso. Eu, como profesor, comprobo que as xeracións novas, lóxicamente, non saben nada desta historia, pero non só a xente nova, moita xente, a sociedade, por aquela especie de pacto de silencio, non, da transición, a sociedade ignora, incluso a sociedade culta, ignora toda esta trayectoria que ven de atrás. As reaccións en xeral son moi boas, é unha acollida moi animadora, realmente estupenda, pero tamén vexo como eses discursos de odio, como eses discursos de esquecemento, os discursos negacionistas, que eu precisamente quero de alguma maneira poñer en evidencia neste libro, están aí. É dicir, hai xente que me di que mentira, que o galego nunca foi perseguido, que o franquismo non foi tan malo, que hai que poñelo en contexto, bueno, todo este tipo de discursos. Ao mesmo tempo que, por outra parte, estou moi sorprendido porque moita xente me está contando cousas da súa vida persoal. É dicir, que hai esas dúas reaccións. A reacción da xente que sente interpelada a súa memoria e, por tanto, di, pois pon falar disto que nunca falei ou nunca comentei, pero tamén eses discursos de negación, que son negación do pasado, obviamente, para negar o presente, e para negarnos a nós. Cantos personaxes aos que se dedicou a Día das Letras Galegas tivemos que facer ese ano un exercicio de memoria, porque cantos deles foron perseguidos, sufriron represión, estiveron no exilio. Hai un esforzo, por unha parte, de memoria, de reconstruir esa historia, de tela moi presente, de saber o importante que foi e que sigue sendo para nós, pero hai tamén un manto de silencio sobre todo iso. As institucións, eu creo, que non están poñendo todo o que debían por en rescatar esa memoria, en poñela en valor, que ao final a resistencia fixeron a persoas moi concretas. Houve tamén moita xente anónima que resistiu simplemente transmitindolle o galego aos seus fillos e ás súas fillas,
ou negándose a participar no xogo do franquismo, pero logo realmente hai persoas que xogaron o tipo, non? Que se arriscaron moitísimo para facer ese esforzo dunha maneira pública, non? E ás veces incluso creo que por parte dos sectores máis comprometidos ca lingua falta ás veces un pouquiño de visión ampla das cousas por pelexas, por disensións, por rifas, que se Galaxia por aquí, que se Academia por alá, que se Carballo Calero por aculá. As cousas vistas con perspectiva histórica teñen un significado distinto e eu creo que temos que saber facer ese esforzo de valorar o enorme legado que nos deixou moita xente moi plural, que tiña desencontros e disensións entre elas, pero que no que sí coincidiron completamente foi nun compromiso moi difícil naquel momento por defender a lingua e a cultura galegas. A humanidade realízase a través dos povos, a través das culturas, a través das linguas, ou sexa, a través da pluralidade. Reparemos ben niso, a través da pluralidade, da diversidade e do cambio continuo, porque é así como a vida leva a cabo a súa constante e grandiosa actividade creadora. Válese da pluralidade e da diversidade porque é a única maneira de dar forma á riqueza intrínseca do seu pulo creador.